Imos a aprender o uso básico dun polímetro. Primeiro a conectar os cables para medir. Despois tens que escoller a escala a medir desde maior baixando hasta que mellor vai. Agora imos explicar como se mide unha resistencia. En principio tedes que escoller a escala de ohmios máis apropiada. Despois colocamos as bornas nos lados da resistencia. Para medir a tensión temos que conectar a pila á resistencia. Despois hai que poñer os bornes en paralelo ás resistencias e ponse a escala de voltios. Agora vamos medir.